entrevistas e cousas así, eu noto clasismo ou condescendencia. Sendo nacida nos 90, en cantas cousas te tocou ainda ser pioneira. A ver, cando eu saín do armario, tampouco tiña moitos referentes, entón por eso comecei a ser visible. Serades conscientes da magnitude que estaba collendo todo? No. É que o vivíamos todo como unha aventura nova, non? Como unha anécdota. Eu tiven o xogo da Play do Guitar Hero que tiña como a batería, pois a miña avoa tocaba a batería, eu a guitarra. Doraemon ten un peto máxico. É buenísima. Presentación, Carolina, toma segunda. Cando decidiu mesturar no seu alcume dous ingredientes tan diferentes como percebe Segrelos, non imaxinou que a marca ia chegar así de lonxe. Agora, xa co seu verdadeiro nome, esta rapaza, que no instituto quería ser guionista ou correctora ortográfica, lidera as listas de podcast máis escoitados, escribe libros, enche recintos e fantasea con protagonizar o seu propio show sobre as táboas. Hoxe sobe o vagón, Carolina Iglesias. Iglesias, benvido a Vagón. Que tal? Un placer terte por aquí. Moitas gracias. Eu entendo que esta é a tua zona de confort, non? Digo, unha mesa, un sillón cómodo, un micrófono... A ver, estáse ben así, Non digo porque este é o teu ambiente, non? É bastante cómoda esta silla, Gústame máis. A ver, está pensado para viaxes longas, Pensa que... Imos dar unha viaxe longa, Preparadísima estou, sí. Tis moito de tren? Ou non? A verdade é que sí. Bueno, non me queda outra, pero sí. Como galega en Madrid, non? Hecho que hai, sí. Pero sí, me vou moito no tren para currar e para viaxar e todo. Vou máis no tren, a verdade, sí. E cando vivías aínda en Galicia, usabas o tren ou non? Pois ás veces, para ir a Santiago ou para o Apóstol de festa... non moito, a verdade, claro, sí, e bueno, algunha vez en plan de excursión, eu que sei, coa familia imos a Pontevedra, pois imos no tren. Pero non, antes colle máis o avión, claro, cando vivía ali. Claro. Cando marchaches a Madrid tan nova, fuches en tren, avión, lembras como foi aquilo? Fun en avión, nesa vez, ademais acordo un montón que fun, claro, eu levaba unha maleta, non se me, agora fago mellor as maletas que antes, pero claro, nesa vez era como... que me levo? Entón levei como... Había unha maleta que tiña... só tiña zapatos. Pero que tampouco facían falta tantos zapatos. Non sei, como que parecía que nunca máis ia volver a Coruña e tal. Entón como que fixen aí a maleta tal. E despois tiña como un bolso que era rosa así, que era como un neceser. E o meu avó acompañoume e tal. E claro, o meu avó, pois bueno, masculinidade frágil, sabes? Entón estaba como que non quería coller o neceser. Pero como ao final... por enriba do seu as súas cousas así de levo cheo a maleta, mellor, non? Claro, pero por encima deso, como estaba que me quería moito, sempre era como, bueno, ao final colleu o necesario e doulle igual, entón acordo moito, sí. E da maleta que levabas, porque ti marchaches en intención de volver, ou de volver máis que de visita. Sí, claro, non sabía tampouco por onde iba a avanzar a vida, pero ao final levo 14 anos ali. Marchaches con 18. Marché con 18. Moi cedo, supoño que es unha casa igual ata deu para onde vas. Bueno, a ver, a miña nai sabía bastante, como que confiaba, bueno, non tanto que confiase, senón que sabía que eu tiña como unha vocación e o que quería facer, o tiña ali e sabía que o tiña que facer. Despois non sabía se podería acabar vivindo desto ou non, pero apoiaronme bastante, aínda que, claro, era como, bueno, pero se non sae ben, pois non pasa nada, pois sempre podes voltar a casa, tal. Entón, bueno, sí que como creían en min, pero tamén a vez unha cousa como de pasar de estar na casa a independiente total, heavy. Sí. Despois de 14 anos nos que te temos visto escoitado facer moitas cousas, aquela vocación primeira a que fai que marches, cal era? Facer monólogos.
A verdade é que eu tiña como dúas paixóns, que era como escribir e a comedia. Entón, e a parte de escribir tamén gustábame moito a ortografía, por eso estudiei filoloxía hispánica. Entón, eu gustábame a corrección ortográfica e todo iso, e despois a comedia. Entón, había un curso de monólogos en Madrid, que era o que quería facer, e por iso marchei a Madrid. Foi por eso, que ao final agora estou facendo monólogos, pero estive moito tempo sen facelos. Xa falaches da corrección ortográfica, que a min é unha cousa que me chamou moita atención. Eu de pequena quería ser guionista ou corrector ortográfica. Sí, real. Eso é moi friki. Sí, moito. Teño unha foto cando cumplín os 14 anos que me regalaron un dicionario de María Moliner, un de ortografía, la nueva gramática española. E teño unha foto así. Pero violo como vocación, porque hai quen di, mira, eu traballo de corrector ortográfico, te dirías, que guai. Non, encántame. Ademais, dame rabia porque, claro, perdín un pouco de práctica. O sea, sinto que agora hai cousas que se me escapan, porque hai tempo que non repaso as cousas, ou non estudio, porque despois saqueime un título de correctora ortotipográfica, era unha cousa que a miña paixón. Entón, é unha cousa que teño aí como que me gustaría retomar. Ti xa escribías guións dende moi nova. Aparte de corrixir, Sí. ortográficamente tamén escribías dende moi nova. Sí, dende os 14 ou así, pues sí que escribía, cando descubrín os monólogos e tal, como que me comecei a escribir e tal, despois tive un blog e tal, e sí que escribía moito. Non tanto de ficción, pero sí de monólogos. De monólogos... De que? De monólogos de merda, porque agora, o sea, a min o que foi como a clave que me descubrí como máis a comedia foron Luis Piedrahita e Ángel Martín. Entón, claro, Luis Piedrahita, pois eu facía o típico que faz cando che gusta algo ao principio, que é facer o mesmo. Entón, como Luis sempre fai o de colle unha cousa pequena e fai un monólogo sobre esa, eu reproducía o mesmo, non? Escribía como chistes dunha cousa, non? Coño, unha taza, pero vamos a escribir sobre unha taza, non sei que. Ao principio non tiña como moita personalidade, pero despois, pois comecei como a escribir como textos contando cousas que me pasaban, ou pensamentos, ou cousas así, e fun dándolle forma ao... Pois eso, as cousas que me como os textos, entendendo mellor pois onde, o que sei, onde están os remates, a parte de como que ten máis gracia ou tal. Entón, si, sobre todo o que fixen moito foi como formarme moito, o sea, formarme moito vendo un montón de comedia ou lendo un montón de libros e tal, como nesa etapa así de 14 aos 18, pois como xa sabía o que me quería dedicar, pois era como, pois mentres teño que estar aquí no instituto, pois miro cousas que me gusten. E ademais podes vendelo como formación. Estou vendo comedia todo o día, non, estou me formando. Claro, estou me formando. Era difícil utilizar ese argumento ou comprabancho? Ao principio non tanto, pero despois cando xa se veía que era como un... Pois sí, que pois vas identificando os estilos ou como fixo este chiste, non? Era como o que quería, era como a teoría da comedia dentro de eso, non? Para entender a construción dos chistes e todo eso. Bastante friki. Con Piedrahita nunca colaboraches? Digo porque... Sí. Con eso que ten el coa lingua e que tes de ortografía, de aí ten que sair... El sabe, dixo isto despois, porque me dá vergoña, pero o sea, actuamos, temos un show que se chama Mentes Peligrosas, que é como unha especie de clube da comedia que fan agora, que en cada actuación vamos 4 cómicos diferentes. Eu coincido con Luis ás veces, actuamos no Within Center o ano pasado, que fixemos como show como de 10 cómicos e tal, estaba Luis con eles, e agora que xa teño máis relación con Luis, si que lle dixen... confesaches, non? Claro, ao principio facía, o sea, admiración, pero disimulada, pero ao final sí que eu teño, eu que sei, os seus libros que sacara os teño firmados, porque fun a FNAC en Coruña cando tiña, pois eso, 16 anos ou 15 anos, a que me firmara todos os seus libros. Sí. Casi estou por preguntarche se hai un humor coruñés, vendo vos os dous aí. Xa, eu penso que, a ver, ao que din da retranca galega en xeral, eu, sí, penso que é un estilo, aínda que cada un teña como a súa forma de facer as cousas, penso que esa ironía é bastante nosa, non? Na forma de comunicarse de todo o mundo, o sea, non sequera tes que facer comedia, sí que vexo que hai como un rollo, non? De
de identidade, de deixar as cousas aí caer sen dicilas directamente. Penso que sí que é unha cousa de Galicia. Falabas antes, xa que teño que estar no instituto, polo menos vou ir vendo estas cousas que me gustan Sí. e que me enfocan cara o que quero facer de maior, porque no instituto non o pasache especialmente ben, non? No, bueno, a ver, é que tamén era cousa que cando xa sabes o que te queres dedicar tan nova, é unha parte moi boa porque coñezo a moita xente que non sabía, non tiña vocación e non sabía que dedicarse, é unha das decisiones máis difíciles que tes que facer con 17 anos, que marca a túa vida. Non ter vocación pareceme moi complicado e ademais moi frustrante porque o mundo o sea, está todo o rato dicindo como de tes que facer isto, tes que decidir isto, tal. Entón, para min é unha sorte saber o que me quería dedicar, pero tamén era a impotencia de dicir, quedan 4 anos aquí. Xa. Non podo dedicarme a isto agora. Non, claro, eu penso teño que... que ser maior de idade, teño Claro, que bueno, evidentemente. ter idade legal para traballar, que fago a tantón? Claro, e máis, bueno, vivir tamén é unha forma de como de aprender a ter paciencia. O sea, de dicir, queres que pase isto, pero faltan 4 anos e tes que estar estes 4 anos aquí. E xa está. Hai moita xente que diría que esas edades é un momento moi complicado para decidir o que se quere ser. Hai xente de 30 e 40 que ainda pensa que quere ser de maior, ti non pasaches por iso. Non, é que, a ver, tive moita sorte con eso, porque cando atopei esa vocación, que ao final fago máis cousas que esa, no? Pero descubrir algo que che gusta, eu son sempre moi apaixoada, entón é como as cousas que me gustan, obsesionome un montón, e vexo todo, e quero saber todo, e quero aprender todo e tal, entón era como unha compañía máis, ao final, saber de todo isto, e poder saber o que me quería dedicar, tamén fíxome perder menos tempo. Eu, claro, dende que cheguei a Madrid era como de eu teño un obxectivo que dedicarme a isto, porque senón pois terei que voltar a casa ou sea, non veño aquí a perder o tempo. Eu os primeiros 10 anos que estiven en Madrid estiven moi adicada a conseguir os meus obxectivos. Eso implica pois traballar moito, perderte cousas, pero para min tiña un sentido. Era como os meus pais confiaron en min, a miña familia, eu veño aquí a cumplir. Eles non me facían esta presión, porque é o peor de todo, porque eles estaban como de... Era a túa a presión. Sí, porque, claro, eu non empezaba aos 18 a comezar a perseguir o meu obxectivo. Eu dende os 14 xa sabía o que me quería dedicar, entón para min xa levaba moito tempo, tiña como esa mentalidade que como, joder, con unha presión innecesaria, que agora o penso, era unha presión que non facía falta, pero eu que sei. E estás liberada desa presión agora, dicías, os 10 primeiros anos traballei moitísimo, renunciei a cousas, perdíme cousas para chegar a este punto, eso xa pasou? Teño moita menos presión, sí, no, a ver, o que eu quería era ser independiente económicamente dos meus pais, porque ao final é unha profesión complicada e cando eu conseguín ser independiente pois foi aos 22 ou algo así, porque eles teño a toda a sorte e o privilexio de que eles dixeron non queremos que estés, mentre estés estudiando, non queremos que estés traballando doutras cousas para tal, pero eu mesma pensaba, se non consigo aos 22, 23 algo, pois igual fago outro traballo paralelo para poder compensar e para non sentir que eu estou facendo perder diñeiro ou o que sexa. Todo isto aquí, na miña cabeza. Os meus pais en plan, todo ben, pero eu estaba como con esa presión de que eu quería facer. Sí. Pero as cousas foron ben. Puxerase tamén un límite, por exemplo, para actuar en Paramount, pero non chegaches a él, non? É que eso foi forte, Como foi? Pois a verdade é que, claro, eu cheguei como a Madrid e tal, a ver, foi un shock, porque claro, eu non estaba acostumada a falar con xente máis maior que eu, que non fose da miña familia. De súpeto chego a Madrid e solamente me relaciono con xente que me leva 20 anos, porque no mundo da comedia nese momento era o que había. Entón, claro, de repente como comecei aí a actuar e tal, e buscaban en Paramount Comedy como tiñan un programa de novos cómicos e non sei que, e había que mandar como, penso que o texto e algunha descripción ou algo así,
e me colleron no primeiro ano. Eu cheguei en setembro, pois en xuño do ano seguinte para facer un monólogo aí. O sea, surrealista, porque claro, sí que era como un obxectivo que tiña, eu que seguía un montón todo isto dos cómicos de Paramount Comedy, todo eso era como un obxectivo como a longo plazo. Facer eso así como no primeiro ano foi bastante forte, a verdade. E non quedou nunha vez, claro, imagino, non? Non foi probo esta vez e nunca máis, non? Non, pois a verdade é que foi un ano tan intenso que o deixei os monólogos nese ano, sí. O sea, porque foi un pouco complicado, porque o primeiro ano en Madrid foi como facerse como adulta, como moi de golpe, en plan, cheguei en setembro a Madrid, a miña avoa morreu en novembro, e o meu avó morreu, pois, 5 días antes da actuación en Paramount. Entón foi como, ui, isto de ser adulta é un percal. Non molaba tanto. Moito pa min. Entón, e tamén é verdade que aínda que tiven moi bons compañeiros na comedia e non tiven como malas experiencias, sí que era un mundo que parecíame moi grande para min. Eu era muller e tiña 18 anos e falaba prácticamente con homes de 40 anos que non estaba acostumada. Agora, pois é unha normalidade, pero nese momento eu vin como un mundo moi grande e dixen, necesito como tomar un pouco de distancia porque isto é moito pa min. Entón, como que deixei como un tempo e despois aí foi como comecei a facer vídeos en internet como para enfrentarme outra vez ao público e tal, así como seguir escribindo e facendo os meus textos e cousas e tal, pero subindo ao internet para irme enfrentando ao público e tal. Marcando ti un pouco o ritmo, non? Sí, porque o outro dixen moitas vivencias nun ano. Un pouco de calma, sí. Era un mundo moi grande, moi masculino. Ti tiñas referentes femininas cando empezaches, cando tiñas tan claro que querías facer? Había mulleres nas que te fixabas ou botabas de menos esa presencia? Pois, como eu son moi friki, eu conseguía saber, o sea, todas as mulleres que gravaron con Paramount Comedy, todos eses monólogos eu os vin. Sei o nome de todas. E moitas delas siguen activo, outras están, pois van máis ata, pois fan doblaxe ou máis actuación ou cursos. Non están facendo tanto comedia, pero sí, o sea, recordo todas as tías que facían eso, pero evidentemente o mellor nun programa destes que poñían de novos cómicos, de 5 non saía ningunha muller. E despois teño pois as que son referentes de todas, que son, pois eu que sei, Silvia Abril, Ana Morgade, Bache, Yolanda Ramos, pero son ao final son nomes contados. O sea, a realidade é que non eran tantas, porque seguimos mencionando as mesmas cando falamos desa etapa. Entón, esa falta de referentes notarla xa antes noutros aspectos da tua vida. Gustabache moito o fútbol, pero non había mulleres nas que fixarse. Sí, total. E que ademais, o pensaba, o falaba outro día, pois fixen un programa con que estaba a ver o Boquete e tal, e falando con ela e tal, digo, joder, é que eu só coñecía a Ronaldiña pensando que se chamaba Ronaldiña. Era así porque era a muller de Ronaldo. Era a única que coñecía. Non sabía nada. E ademais, aínda agora eu descubrín o fútbol feminino aí non sei, igual hai 4 anos ou igual 5 ou algo así. Pero porque non chegou a min, non era unha cousa de non querer velo, é que non está, e aínda agora, mira que son as mellores do mundo, e aínda así non tes que buscar a información de fútbol. Entón, claro, por exemplo, para min, para xogar ao fútbol, era moi difícil argumentar ás veces porque para que os nenos te pasaran a pelota no cole. Porque era como, o sea, eu tiña que entrar no partido, conseguir a pelota, demostrar que era boa. Entón aí xa me pasaban a pelota, pero digo, joder, pero xa acabou o recreo, entón xa que fago. Pero é unha boa metáfora do papel da muller en moitos aspectos. Total. Tes que entrar, tes que conseguir demostrar algo para que logo che pasen a pelota e veramos aínda así se cha pasa. Claro, e tes que ser moi boa, e que eu penso que non hai que ser sempre tan boa. Non tedes dereito a mediocridade, non? É que non, a mí pareceme unha cousa, unha falta de respeto total, porque, por exemplo, no fútbol, eu cando xogaba digo,
había tíos que xogaban fatal e lles pasaban a pelota por ser tíos. E digo, este pavo non, o sea, non conseguiu non perder ningunha pelota e lle pasan a pelota. Sempre eu estou aí. Tampouco son aquí unha crack, pero bueno, era como, son mellor, pero non valía. Entón, eso, joder, dá rabia. E no outro tamén, ao final, é que penso que non hai que ser sempre o número 1, nin ser a mellor, para que che den validez. Bueno, volvemos atrás, deixáramoste abandonando por decisión propia ese mundo da comedia que de entrada se che fixera grande e adulto, pasamos a internet e a partir de aí entramos nunha nova etapa, non? Sí, ademais aí, claro, eu facía cousas en internet cando todo era campo, por diversión, que eso era moi guai. Esa impresión tamén. Esa impresión. Sen presión ninguna. Que me poñía eu todo o rato. Eu pasaba, que sei, pasaba as fines de semana editando vídeos. Porque, en principio, facía vídeos cunha amiga do instituto, que ela editaba vídeo, porque estudou eso, e como facía guións, ou facía os guións e tal. Pero de vela editar a ela vídeo, aprendín eu a editar vídeo, entón comecei a facer os meus vídeos, e ás veces pasaba toda a fin de editando os vídeos para un público mínimo. Non vivía, nunca vivín dos vídeos de internet, nunca foi tampouco o meu obxectivo, pero era como, pois, a diversión de crear algo novo, non? De poñerme, eu me poñía a presión, bueno, non, a presión era o que se facía entón, que era de, pois, subir o vídeo, un vídeo á semana, por exemplo. Eu subía o domingo, pois, o que sei, non me acordo, as 8 da noite ou as 4 da tarde ou algo así. Entón pasaba o día editando o vídeo para subilo para unha audiencia, que non me acordo, pois 1000 persoas, o mellor, que para min 1000 persoas, se as pos aquí, non caben. Non entra no vagón. Pero en canto a visitas e tal, tampouco é tanto, pero eu gustaba meter esa rutina e ter a cabeza ocupada, entón era como facer cousas, gustábame. Sí. E cando ven o salto? É que, ademais, foi un pouco progresivo, porque eu facía como vídeos en YouTube, e ali xa non me acordo se estaban buscando como colaboradores en Vodafone You, no programa de radio. Eu había que mandar un vídeo, entón eu mandei un vídeo contando, presentándote, non sei que tal. Era como un concurso, tiñas que facer, os finalistas iban á radio a facer unha sección, eu fun a facer esa sección e tal, pero non me colleron. Pero chamaronme aos días dicíndome que había unha praza de guionista no programa. Recordo que me dixeron, eu estaba traballando no teatro aí de axudante de dirección, cobrando 100 euros ao mes, que eu pensaba que era moito, fíxeme autónoma e ao final salíame a deber, pero bueno, e chamaronme e dixeronme o diñeiro 1000 euros, algo así, claro. Eran 10 veces máis. E dicía, xa está, xa son independiente dos meus pais, xa chamando a miña nai, non te rayes, non me des nada de diñeiro, estou perfecta. Bueno, tampouco foi así, pero claro, foi de un día para outro. Chamaronme, non me acordo, un xoves ou algo así, e o luns estaba traballando ali, comecei a traballar de guionista e facendo seccións e tal, entón aí, pois, no programa fun facendo as cousas pouco a pouco, tiña mentres tamén a miña cale de YouTube, facía seccións, despois iba ás veces presentaba e tal, e chamaronme no medio desto de Operación Triunfo, que foi como, eu penso que a clave tamén. Entón aí sí que chegou máis público. Pero foi como progresivo, porque ao final, a ver, eu non cantaba, entón nin cantaba nin era profe, era como unha personaxe, pois, de terceira liña, sabes? E aínda sendo de terceira liña, joder, que tivo moito impacto. Bueno, tamén foi o teu OT. Inda é por eso que hai xente que che sigue chamando youtuber hoxe en día ou non? Sigues con esa etiqueta que non sei se é un San Benito ou non? A ver, a min, claro, que youtuber, é que hai xente que youtuber vive de YouTube, entón como eu non... Ti agora non? Non, nunca vivín de YouTube, eu fixen como hobby, entón claro, cando me din en plan, eres youtuber, digo, bueno, sí, tamén. Pero tamén xogo fútbol coas miñas amigas por hobby e non son futbolista. Agora xogo fútbol coas miñas amigas, con todas as tías que non lles deixaban xogar no patio, agora temos o noso equipo, nos pasamos a pelota entre nós, así que perfecto.
E o de youtuber a min, o sea, non me o que sinto é que a xente ten moitos prexuicios co mundo de internet e con ser youtuber e tal, pero eu lle Porque teño youtuber moito ti crees que é cariño. unha etiqueta negativa ou... O sea, non é o que eu pense, é como leo a xente cando eu que sei, en entrevistas e cousas así, eu noto como moitas veces como clasismo ou condescendencia, como que sí, como unha parte de como de valorarte menos por chegar de internet. Dicías que daquelo ti non cantabas, nin bailabas, pero Gracias a Dios. igual hai xente que saiu daquelo e non enche o Wizzing como si o encheches ti ou enchestes vos. Pois é verdad. Xa, bueno, outra cousa que non estaba nos planes, a verdad. Ímolo contar porque haberá xente que non o sabe. Home, claro. Con Estirando el Chicle, Sí. co voso podcast, fostes as primeiras en encher o Wizzing con algo que non era musical. Ou non son musical ou estritamente musical. Foi así? Sí, en vendelo no mesmo día ou algo así, porque non é que penso que outros espectáculos que sí que chearon, pero a cousa era como de que se vendeu no mesmo día En horas enchestes Sí. vos. Sí, eso. Falamos de... En 10 horas estaba prácticamente vendido. Pero despois como quedaban algúns asientos por aí e tal, non sei que, pois foron como non sei se foron 15 ou 18 pero eses non contan porque son asentos que non quere ninguén, non? Claro, son os que non queres para cando xa solo quedan eses, pois vas a eses. Pero sí, moi heavy. É que parece como outra... O sea, o conto, pero non penso que sexa unha cousa miña. Aínda que me acordo deso, pero claro, é como... A ver, é que eran 13.000 persoas. Non o asimila. Claro, falábamos antes 2000 que che vían os vídeos de YouTube ao principio, pois multiplicámonos por 13, xuntámonos todos, e ali os temos no Wizzing. Sí, e despois Bueno, ademais... casi que todos hai que decir todas, por qué? Sí, a maioría tías. Por streaming había como outras 15.000 ou algo así. É que é surrealista. Entón, o sea, eu vivo como unha anécdota de contar cando sexa bella, que xa estou contando moitísimo agora porque Bueno, porque xa preguntamos. No, pero sí, pero que gústame recordalo, porque é unha cousa, o sea, foi moi guai. Foi unha cousa que non penso que volva a pasar desta maneira porque non busco facer ese tipo de cousas, pero sí que foi moi guai porque foi no ano este que estaban como todo o rato co debate de as mulleres que son graciosas, a comedia femenina que non vende e tal, e como poder responder con datos, que é o que se valora, pois está guai. Así non te tes que meter a discutir coa xente. E xa podes dicir, mira, pois teño este dato pa ti. Isto feito non é unha opinión. Claro. Entón, sí que para esa parte penso que fixo ben e que é unha boa resposta a que outras compañeiras tamén se poden aferrar e responder con iso, porque xa non estamos hai moita máis xente que está vendendo un montón, que sei, Martita de Graná ou Eva Soriano ou Enar, están vendendo un montón de entradas, pero bueno, ese momento do Wizzing foi bastante heavy. Hai xente que nos escribiu que se coñeceu no noso Wizzing que son parella agora, non sei, heavy. É un evento xeneracional. O sea, que foi, sí. A min, o sea, gustaríame estar no público para ver todo, pero bueno, que non podo ver todavía, o sea, hai vídeos e cousas, pero non os podo ver. Por qué? Dame ansiedade. Por qué? Sí. Sí, porque digo, é que claro, foi moi heavy. É que Como viviches desde dentro? Ou non o lembras? O sea, lembro que claro, tiña moitas cousas na cabeza ese día, claro, era como a ver, levábamos 55 bolos facendo o mesmo texto, xa o tiñemos super rodado, pero era a primeira vez que fixéramos unha especie de ensaio cando actuamos no Coliseo en Coruña. Non era exactamente igual, pero era como de vamos ver como... Tampouco foi mal no Coliseo, non? Se non me falla a memoria. No, tampouco. No, outra cosa surrealista. Claro, o Coliseo era como a mitade, eran como 7.000 ou 6.000 ou algo así. Pero bueno, máis ou menos eso, entón... Pero era Coruña. Claro, no, pero por exemplo, eu no Coliseo non me acordo de nada porque estaba como super disociada, en plan, que fago aquí actuando no sitio onde xogaba, o sea, tiña os torneos de judo do Miguelito e os meus primeiros concertos foron aquí. Entón eu estaba, toda a miña familia, nas gradas e tal. Eu, disociada, perdida, non o disfrutei moitísimo porque estaba como moi pendiente de non estar nerviosa e non sei que.
Entón, como que teño o recuerdo un pouco borroso, pero cando foi o Wizzing era como de, vale, isto teño que estar presente, non me podo olvidar de nada do que está pasando aquí. Entón, sí que aí me dá ansiedade xa de dicir Wizzing. Eu souben que estirando el chicle estaba empezando a petar forte un día que escoitei a Buenafuente decir no seu podcast: mándanos pa estudio pequeno porque o grande está para as chicas de... estirando el chicle. Vos erades conscientes da magnitude que estaba collendo todo? Non, é que o vivíamos todo como unha aventura nova, non? Como unha anécdota, porque non tiñamos tampouco un obxectivo claro, bueno, máis que non perder diñeiro co programa, porque ao final, agora, pois eso, existen moitos podcasts, pero nese momento había, pero non tantos, non había tanta industria, sobre todo de podcast. Entón, cando o fixemos en pandemia por aburrimento, entón non pensas ata onde pode chegar. Pero, por exemplo, joder, Buenafuente foi super xeneroso. E Berto tamén. O sea, Buenafuente... Claro, deixaron vos o estudio bo, claro. Claro. Sí, é que ademais Berto entrou dixeronlle, non gravas aquí, gravas no outro. Era como, joder, que dame palo. Pero sí que, por exemplo, cando lle superamos en Spotify, eles estaban no 1 sempre, dos máis escoitados. Cando lle superamos nese ranking, Buenafuente invitounos ao seu programa para falar de eso. Eso pareceme de ser un compañeiro bastante... O sea, bastante ilusión que me fai que un referente que tiven cando era pequena cumpla con esa idea que tiña del na cabeza, sabes? Porque é normal, non pode corresponder ás miñas expectativas, pero que as cumpla e aínda máis, joder, moi guai. ¿Qué caracteriza o humor de... Non sei se decir o humor de Estirando el chicle ou en concreto o humor de Carolina Iglesias. Hai un humor propio teu ou non? A ver, a min gústame, sobre todo, o sea, rirme de min mesma e das cousas como que son máis como do día a día, non? Sobre todo, como de non darme como moita importancia, non? E como rirse das cousas así de, pois eso, que son así de máis do día a día, e penso que o que ten, por exemplo, Estirando el chicle é como unha conversación que terías nunha terraza nun bar tomando cervexas, por exemplo. O sea, porque é como un momento no que estás coa túa amiga e non estás poñendo filtros á forma de contar as cousas, que ao final é como fala a xente. Eso supoño que é algo que che permite o podcast e permitiría cho outro medio? É que eu penso que o que ten o podcast é tempo, que é o que non ten... Bueno, penso que a radio sí ten ese tempo, moitas veces. A veces. Ás veces. Pero na televisión cóstame ver porque, a ver, nos ofrecéronnos facer Estirando el chicle na tele, todo este tipo de cousas e tal, pero non nos parecía que se podera facer. Era como, a xente quería, non, facemos isto e o cambiamos e collemos o nome, pero facemos diferente e tal. Era como, non, porque se facemos diferente non se pode chamar Estirando el chicle e non podemos o sea, non podemos reproducir o podcast noutro formato porque entón vaise perder a base de todo. E por cariño á orixe, pois preferimos non facer cousas fora do podcast. É un privilexio tamén poder escoller cousas que faz e cousas que non, por exemplo, pero tamén hai unha parte de que tes que pegarte como unha hostia ou tes que chegar como a algún límite para entender que tes que poñer límites a ti mesma e ao traballo e as cousas e tal. Ás veces, por lógica, a xente pode dicirte tes que traballar menos ou garda un espazo para ti, e ti podes ter como a teoría, pero ata que non che pasa que chegas ao límite, non podes comezar a ser consciente deso, non? Eu, pois, a ver, dende que xa teño como as cousas máis ou menos controladas, eu comezo a darme conta de que é importante dedicar tempo a ir á psicóloga, ao oficio, a facer deporte, a dedicar tempo ás miñas amigas, que, por exemplo, é unha cousa que cando estaba, porque agora estamos facendo outra xira co chicle, e con esa xira
a xira pasada, que foi hai 2 anos, eu acabei fatal, o sea, agotada físicamente, mentalmente, claro, todo o boom do chicle, todo, o sea, indo a todas as partes, non queríamos non ir a algún sitio porque como nós tamén empezamos como dende moi abaixo, non queríamos deixar ningún medio sen ir, ninguna cousa sen ir, ninguna cidade sen ir a actuar, e claro, acabei fatal, fatal, o sea, como necesitando parar e coidarme, e parte do meu malestar era porque non estaba coas miñas amigas, porque non pasaba tempo coas miñas amigas e coa xente que eu quería. Esa foi a hostia. Sí, e fun entendendo un pouco, non? Como, claro, se soamente dedico tempo a traballar, non tiña... Claro, é que este traballo é moi confuso porque falas con moita xente, estás con moita xente todo o rato, entón pensas que estás socializando, pero non estás socializando, estás traballando. Tes a cousa de que no teu traballo falas con moita xente, pero non falaba coa miña xente. Entón, eu coas miñas amigas tiñamos que organizar os días de quedar a 2 meses vista. Que é unha cousa que mellor a outra persoa non lle afecta, pero eu doume conta de que para min ver as miñas amigas unha vez a semana mínimo é unha cousa que me fai moi ben. O sea, que xuntarme con elas, tomar algo, rir un rato e tal, porque as miñas amigas son divertidísimas, o sea, é unha cousa que me cura bastante. Sí. E ti crees que lle damos a importancia que lle temos que dar a saúde mental? Home, eu penso que agora a situación cambiou bastante, porque eu cando iba ao psicólogo no instituto dicía que iba ao médico. Agora dis que vas ao psicólogo... Non dicías onde ibas? No, eu que sei, porque tampouco aí estaba, eu non coñecía ningún compañeiro que fose o psicólogo, entón era como de, porque, bueno... claro, se iban todos ao médico, claro. Claro, pero digo, eu non vou ser quen abra a veda, paso. Pero claro, agora teño moitas amigas, casi todo o meu círculo vai a terapia ou en algún momento da súa vida e tal, entón o cuidado persoal comeza dende pasar tempo con xente que queres, e ter tempo para ti. Todos estos son difíciles de facer e moitas veces de situación privilexiada absoluta, pero intentar buscar un tempo de vez en cando para eso, a min cambioume moito. En eses pasos adiante, botando atrás tópicos e avanzando, o vos humor, ou ti personalmente, sodes agora mesmo un referente para o colectivo ou non? Home, bueno, despois do premio Elisa Marcelo, algo sí, algo ten que haber. Home, a verdade é que síntome super, moi recoñecida polo meu colectivo, cando eu non pensei tampouco moito. Cando eu saín do armario, tampouco tiña moitos referentes, entón por eso comecei a ser visible, por a única cousa de eu non tiven moitos referentes, e por non ter referentes tardei bastante en entender que me pasaba. Entón, se ser visible axuda a que a xente consiga saber antes o que é e sexa máis feliz, pois eu encantada da vida, a verdade, o sea, que faime moi feliz que sirva de algo e mellore a situación de alguén, sí. Sendo nacida nos 90, en cantas cousas se tocou ainda ser pioneira. Porque un pensaría que a esas alturas estaría moito camiño andado, pero falamos da falta de referentes mulleres na comedia, no, falamos da falta de referentes mulleres futbolistas e incluso de figuras públicas que decidisen sair no armario. Xa, teño que empezar a ser, gustaríame ser como pelotón, non ser referente nin pioneira, ser como os que van detrás. Sobre todo porque se van diante e xa sabemos o que lles pasa. É que é mucho lío. Sí. Pero bueno, lévase ben, que a palabra referente pareceme moi grande, pero bueno, ser un número máis pois como persoa bisexual visible ou como muller cómica, aportar ser un palito máis, se contas así, eu estou disposta, porque, bueno, gracias aos referentes que eu tiven, estou aquí, entón isto sirve para que no futuro a xente sexa máis feliz en canto a aceptar a súa identidade ou a súa sexualidade,
eu feliz, e que haxa máis mulleres cómicas que as hai, o que pasa que temos unha autoexigencia moi grande, estou segura de que a comedia estáse perdendo un montón de cómicas increíbles que non se atreven a subirse a un escenario, pero espero que collan forza e que tiren pa diante. Se Carolina Iglesias estivese hoxe con 14 anos no instituto tería máis doado. Tería máis espellos nos que mirarse. Pois igual sí, claro, sí, home, agora hai moitas máis cómicas, entón, sí, penso que sí, que tería máis referentes. Eso quere decir que algo avanzamos gracias ás pioneiras tamén, ou en boa parte. Oi, que nos trouxeches? Ah, mira. Pois mira, trouxen este marco. Eso sí que vintage, eh? Este sí que vintage, sí. Este barco que penso, agora que o digo, non sei se é verdade, non quero mentir, pero penso que este marco pintou a miña avoa, que teño unha foto cos meus avós, co meu avó Toñito, a miña avoa Lolita, e cando eu cumplín, eu tiña 18, acababa de aprobar selectividade, e o meu avó cumplía 80 anos, ese ano marchaba para Madrid, foi gracioso porque a miña avoa buscou mal o meu apellido no periódico e non saía que aprobar a selectividade, entón era como heavy. Xa saíron moitas veces nesta charla. Como de importantes eran os teus avós? Os millores, os máis importantes, a verdad, sí. Porque que eles vivían en Foz, pero marcharon para Santa Cruz, para estar cerca de min, ali en Coruña. Entón, eu vivín con eles, eu comía con eles casi todos os días, o salir do cole, que eso é un privilexio total. Poder comer cos teus avós e coa tua nai todos os días, que a miña nai co seu traballo poidera estar aí xuntos e tal. Entón, claro, vivimos moitas cousas. Por eso tamén, como eles viviron como toda a etapa do instituto, do colexio e tal, entón, como viviron, por fin, como ata que rematei o instituto. Que eles sabían, eu que sei, pois cando fixen un concurso de monólogos con 15 anos, pois practicaba un monólogo con eles na cociña, como que sempre me seguían con todo, ¿no? Entón, para min foron como, o sea, teño uns pais, pero es que tiña como dobles pais, o sea, entón era como moi guai, e crecer con eles para min foi moi importante. Temos aquí algunhas fotiños túas. A ver. Creo que ademais eles son protagonistas, pero antes hai unha que a min me chama a atención especialmente. Falaches deste momento cando falaches da actuación no Coliseo, e creo que para calquera da contorna da Coruña o trofeo Miguelito supón algo. Sí, pero non todo o mundo puido acadar a cota que acadaches ti no torneo Miguelito. É que non me gusta presumir, pero quedei última. Como se consegue iso? Pois a verdade é que é moita dedicación. O importante é ser prácticamente malísima, non conseguir dar nin a voltereta para diante, non ter rapidez. Que gracias a eso pois conseguín ser a última. Bueno, fútbol sí, judo non. É que moito rollo. Así hai que tirar da xente, como que fan 1, 2, 3 xa, eu como que non teño tanto os reflexos e tal. Bueno, pero orgullosa, teño unha medalla igual, Igual, sí. Pero bueno, non todo o mundo pode dicir. Aquí está a tua avoa. Ah, mira. Xogar as cartas coas avoas, eu creo que todo o mundo fixo, sí. Pero non a isto. Claro, é que eso é... Claro, eu era super fan de Yu-Gi-Oh, que eran como unhas cartas tipo as Magic, non? Eu vi a serie coa miña avoa, as cartas non chegaran a España todavía, entón, como que coa miña avoa comezamos como a pintalas nun folio e eu lle explicaba a miña avoa como xogar. Entón, a ver, eu gañaba sempre, claro, evidentemente, porque lle dicía, agora tens que botar este. Claro. Sí, e claro, inventaba un pouco o xogo e tal, ela sempre me seguía en todas as cousas estas de todo, despois eso, nas cartas, no tal, eu tiven o xogo da Play este do Guitar Hero que tiña como a batería, pois a miña avoa tocaba a batería, eu a guitarra, ela todo sí. Sí. A Brisca gañaría ela, quero pensar, non? Home, sí. Vale. Sí, vale. O meu avó ten trofeos de cando iba a xogar a partida e o bar e tal, sí. O avó, aquí está. Aí está, que tío. Mira, coa camiseta das Spice Girls, que levo. Eras fan dos Spice no seu momento, sí. E agora, non avancei. Sí. Sí, claro, porque como o meu cumple é en verán, é o 8 de agosto, en Foz, as festas de San Lourenzo son así bastante grandes e tal, entón sempre estaba eu en Foz con eles e pasaba os meus cumples ali. E claro, pensaba que Foz era sempre
había festa todos os días, porque como eu sempre estaba como nos momentos de festa, eu dicía, joder, que ambientazo, temos que vir máis. E un día fun a Foz, outro día non había nada, e digo, joder, onde están as cadenitas? Pero bueno, e sempre, claro, pasaba os cumples aí con eles. O sea, cal era a tua pais? Emma, a rubia. Pero por rubia, a verdade. O sea, penso que eu son máis a deportista, pero entón era un pouco por a rubia, pois rubia, xa está. Eu creo que todo o mundo ten as súas pais. Sí. Sexa da xeración que sexa maior, máis todo o mundo ten que É como unha especie de horóscopo, é unha forma de como de Ti que és de Capricornio definir, de Melví, ¿no? Claro, definir como as personalidades da xente, sí. Bueno, temos outras preguntas para ti que non che vou facer eu. Vale. Non sei se coñeces o proxecto Aquí tamén se fala, que se impulsa dende un instituto de Coruña, do Rafael Dieste, e dende ali temos un grupo de rapaces que en cada entrega do vagón deixanos as súas preguntas para os nosos convidados e as convidadas. Veña. Así que imos empezar a ver que nos contan aquí. Que tal, Carolina? Nós somos Darío, Moja e Evelyn, e non a do Aquí tamén se fala. E hoxe imos facerte unhas pequenas preguntas. No meu caso, a miña é cal foi a túa mellor entrevista, a que máis te gustou, e a peor, e por qué? Carai. Non sei se dicirche das que fixeches ou das que se fixeron. Xa, joe, a mellor, pois non, eu penso que igual a mellor diría que a de Buena Fuente porque foi super fuerte. De repente estar aí e ver como toda foi moi, o sea, tan xeneroso de facer unha festa para nós, e demais ali estaba de guionista tamén e de coordinadora Laura Márquez, que é unha das miñas mellores amigas, que é cómica tamén, entón como que foi moi especial ese día, así que eu diría que foi a mellor. A peor, pois non sei, algunha de non teño como unha concreta, pero algunha así destas de algún periódico que te chama por teléfono e notas que non saben nada de ti, está como preguntándoche cousas como moi xerales, e tamén de YouTube, de canto ganas, facendo cousas de YouTube e tal. Sí, eu penso que como dese rollo. E outra, un día preguntáronme se estaba casada, o sea, como en plan, como de repente como pola miña parella, se estaba casada e non sei que, o sea, como surrealista, non sei, a xente desubicada, supoño, claro, eso sí. A ver que máis teñen que A preguntar. ver. A miña pregunta é se algunha vez o teu público non se reiu dun chiste teu. Pois claro, é que senón, bueno, é que é normal, é que claro, o sea, eu probaba, hai bares para probar chistes, Xa. entón vas a un sitio, o sea, nunca, é verdade que nunca tiven como unha vez que fora dramático de silencio absoluto. Penso que non. O sea, nunca, pero sí que ás veces pois escribes este chiste, pensas que vai funcionar e non funciona. E ás veces tamén pasa, eu que sei, por cidades, non? Eu, por exemplo, cos monólogos e tal, é como hai uns chistes que sabes que estes funcionan super ben. Pois a lo mellor de repente estás en Zaragoza, e en Zaragoza este chiste non funciona tanto. E non sabes por qué, é como de, joder, pois non sei, como desto que ás veces o mellor os dis dunha maneira, porque claro, a forma de dicilo é super importante. O mellor o dis así como pensando que vai funcionar e non estás como super pendiente de facelo co ton correcto, non sei que, e non se ríe a xente. É que para mí o facer monólogos é o máis difícil que hai. A xente que o fai o admiro un mogollón, porque claro, é que estás ti só aí, sen ningún estímulo máis, o sea, pareceme moi difícil. Eu como agora estou facendo, pero o meu reto futuro é facer unha hora miña enteira de monólogo, como reto. Para cando? Como de futuro? Non sei, 2027 27? ou 28. Anotámoslo na xenda. Sí. Nos imos poñer outro reto, porque Vale. como sabemos que che gusta moito xogar, Sí. nós non fixemos cartas a man, pero temos o propio xogo do vagón, o sea que... Increíble. Bebe, prepárate, que agora ven Xiana. Carolina Iglesias, Xiana Arias, Carolina Iglesias, Tal. Xiana é a Auténtico nosa... placer, son fan. Xiana é a nosa máster do xogo do vagón, e ela é a que nos vai contar en que vai consistir todo isto que temos aquí arriba da mesa. Veña. Pois nada, xa ves que temos un tabuleiro de xogo que imita un pouco pois este tren no Ajá. que viaxamos. Pero bueno, ten aí un pouco espello negro, non? Porque viaxabades tan tranquilas aquí, ti e Luís,
moitas outras persoas, o tren iba cheo. Sí, ela non o sabía, porque falaba do tranquilos que estábamos, falando sin intimidade, pero o tren vai Pero petado non. de xente. Claro, claro. Escoitouse así un forte estrondo no medio dun túnel e quedastes atrapados, non hai salida por ningún lado. Xa levades, pois non sei, 8 ou 10 horas en esa situación. Pasaron voando. Hai moita tensión. Primeiro de nada, pois imosche dar a túa mochila de xogadora. Vale? E nesa mochila, pois tes... Son artesanas tamén, Están As guapas, cartas. Sí, nesa mochila, pois, imosche meter, pois, un paquetiño de mariñeiras da Veiga, un cartón de deleite. Que outras 3 cousas quererías levar en esa mochila para empezar este xogo? Bueno, claro, para sobrevivir, Sí. claro, O marco de fotos, clave. claro. Un lápiz, Un lápiz? Lápiz. eh, Está ben para tomar notas. Bueno, teño que contar que aquí Sí. Luís en realidade, en canto pasou todo isto, vos quedastes atrapados, convertiuse en outra persoa e agora é un axente do caos. El vai facer o posible porque non chegues ao final do xogo. pois Entón non te unha fíes moito, navalla. non te fíes moito del, non te fíes moito del. Vale, unha navalla. Por exemplo, Ujú. destas multiusos. Unha navalla multiusos, Eu que teria que máis? pedir outra para defenderme, pero xa sei que para mí non hai. Unha navalla, eu que sei, unha corda. Isto Unha corda? sei moito. Eu que sei, que digo? Non sei. Un libro para ler se te aburres. No, eso non. Eu xogo con todo. É unha linterna. É unha linterna. Con eses 3 obxetos que... Bueno, espera, para conseguir ese equipamento, Sí? terás que gañarlle unha tirada de dados aquí ao axente do caos. Vale. Se a perdes, pois poderá che quitar un. Vale. E se Así que perdes nada. por moito, igual 2. Veña. Vale, teño que sacar un número alto. Máis O que? con máis con Máis que o del. Vale. Bueno, 13. veña. Fono difícil, Bastante difícil. Nada, cando se empata gaña a convidada sempre. Por qué? Pois Esto de porque sí, toda a vida, sí. porque sí. Pois nada, con ese equipamento que índice de supervivencia lle damos? Leva Vale. unha navalla multiusos, unha corda e unha lanterna. Bueno, mal non vai, Eu creo que quitarlle un puntiño nada máis, porque Bueno. sempre se pode elegir mellor e ademais empatamos a 3. O sea que Bueno, que se quitouche un punto que de se vexo mal perder supervivencia. do axente Bueno. do caos. Bueno, pois empezamos así. Vale. Pois así comeza a nosa aventura. Bueno, non está Collemos mal. a primeira carta a ver que Vale. pasa. Esto luce mal. Sí, Sí. Da mal rollo así de primeiras, Con esta carta, pois vamos a ver. Que momentos ou que cousas ou que situacións che dan moito medo? Cal é a túa lista de medos? Pois, a ver, así de primeiras, sen ser moi metafórica, as arañas, os payasos, así máis intensa, a soidade. Que tal? Que é peor, estar soa ou estar cun payaso e unha araña? No, claro, prefiro a soidade moito máis. Sí, sí. Pois, claro, agora vais nos dar a situación de que se perdes a tirada de dados aquí contra o axente do caos, vas viaxar ao lado de un payaso, o sea, Claro. estás atrapada ao lado dun payaso, Moitas veces pasoume xa na miña vida. e ademais en algún momento pois terás Claro. algún encontronazo coas arañas e iso para Perfecto. que perdas supervivencia porque estarás nunha situación na que sobrevivir é máis complicada. Luís? Non, bueno, primeiro Sí, sí. Eu primeiro. Carolina. Para saber que teño que superar. Tiña que dicir, teño medo das mariposas. Exacto. 12. Ainda así, ben. A ver. Toma. Sí. Nada. Librou de payasos e Non hai nin payasos nin arañas neste vagón, non hai perdes payasos. supervivencia, nada, así que seguimos. Veña, A ver, vou. que pasa? Grupal. Bueno, pois a ver que facemos con isto. Imos dicir que, bueno, chegou a noite, estades xa nunha situación na que levades moito tempo atrapados e pois hai alguén que viaxa no teu vagón que di eu teño unha botella de aguardente porque non xogamos a eu nunca, non? Entón, o normal para xogar cando estás atrapado non tren. sí, Sí. no, por que non?
Moi de película de Netflix. Ti sumaríaste así de primeiras a xogar ou non? A ver, se levo xa 10 horas, eu sí que o faría. Claro, sí, eu o Sí. faría, sí. Vale, pois estade xogando a Eu Nunca, basicamente para quen non coñeza a dinámica do xogo, ti tes que decir algo e se as demais persoas pois o farían ou o fixeron ou non, pois beben ou non, non? En este caso é o teu turno, entón tes que dicir algo polo que Luís teña que beber, porque se non ten que beber, pois perderás un punto de supervivencia. Que dirías ti? A ver, o sea, pero él que Ele é un axente do caos que viaxa no tren, podes te imaginar calquera outra persoa, pero a cuestión é que tes que intentar buscar algo polo que esta persoa teña que beber sí ou sí. Home, a ver, eu podo dicir, eu nunca fixen entrevistas nun tren. Moi boa solución. Bebeu. Nada, pois quedámonos coa supervivencia, Vale. Seguimos? Pregunta. Vale. A primeira liña ferroviaria da Coruña inaugurouse en 1875. Que uniu a Coruña con Ferrol, a Coruña con Compostela ou a Coruña con Lugo? Buah. A ver, penso que, bueno, non debería, pero o ser Santiago capital debería ser con Santiago. Pero non sei por que pensei en Ferrol. Pois porque a miña familia está aí. Ferrol? No, Santiago. Lugo. Ah, guau. Fixeron a primeira, non fixeron outra. Non fixeron No. máis, Seguimos sí, reivindicando total. tren a Lugo, gracias. Sí, sí. Pois nada, agora sí perdes un punto de supervivencia. Entendible. Mm. Pero peor é coller o tren Para ir Coruña para Lugo, Lugo. Sí, eso é moito peor que perder un punto de supervivencia. Son 50 horas aproximadamente. Seguimos. De hecho que hai. Pois... Parece como horóscopo. Claro, En plan, estiveste desde risas co Eu Nunca, acabaste esa botella de aguardente, etcétera, tal, pero a situación non mellora, non tedes ningún tipo de nova do exterior, a xente pois está xa un pouco como moi de baixón. Estás volvendo un pouco dramática a situación. Entón, alguén propón cantar unha canción que vos reconforte, que vos una. Que Ai, que cantarías? Hai unha canción que me cantaba a miña avoa Maru, de Ferrol, onde o tren se ve que non vai, que penso que podería ser. Non sei como se chama, podo cantala. Por suposto, encantadas. É bastante profunda. Os da cola arriba que cantan mellor que nós, cantan merda para eles que mellor cantamos nós. É unha canción que Que xenera unidade nos recorda a grupos, miña ademais, infancia, sí. seguro. penso que todo o tren como en plan we are the world e todo merda para, penso que sería un momento de unión bonito. Pois non sei se van a quedar máis reconfortados ou peor do que estaban, vai depender dunha tirada de dados. Eu non a sabía ese, non cantaría contigo. Claro, xa o sento, pero que é unha canción... Vamos a popularizar a partir de agora. Uah, increíble. Bueno, vaya tiradas, 15. vaya tiradas. No, sí. 15, 6 e 14, 5, 15. Así non se pode ser a xente do caos. No, é que... Bueno, 14. nada, no, o sea, Estás escapando de todos Sí. os pelos, a ver que máis, A ver. que máis hai. Aquí, no? Pois aí. Pois hai unha persoa descoñecida que vexaba que está actuando dunha forma moi, moi estrana. Que farías ti en esa situación que te atopas e ves a unha persoa que está actuando dunha forma moi sospeitosa? Cambiar de vagón. Para o seguinte. O sea, se non podo sair de aí. Non, Se non funciona coa canción, lle preguntaría que canción lle gusta. Porque non conectou coa miña canción. Que é un himno. Difícil de entender porque non conectou coa canción. Se non che gusta unha canción que di merda, é un marciano, claramente.
O sea, tiene unha situación así, serías capaz de enfrontarte a esa persoa e de decirlle que fais? Sí, home, 14 anos de terapia, son asertividade woman, sabes? Podo falar dos meus sentimentos, podo preguntar, podo dicir todo o que me molesta, non teño problema en ir preguntar. A ver, dame medo por se me pega ou algo así, eso Pero sí. tes unha... Pero teño unha Conste navalla. que ten unha navalla Unha motivos. linterna. Unha linterna que lle podo dar nos ollos así se me molesta. Perfecto, te preguntaría. Esa persoa claramente vai quedar descolocada e actuaba de forma moi sospeitosa e de repente chega a Carolina e dicirlle, a ver, non che gustou a canción ou que pasa, non? E encima con unha navalla na man. Eu creo que lle deberías dar un punto de ventaxa por ter unha navalla en esta Sí, tirada, para a ver preguntar. se esa persoa deixa de actuar de forma sospeitosa despois de atoparse de frente con Pasa que Carolina ou Dalle un punto igual saca 17. A ver. un punto de ventaxa merecido. É que vai a tiradas. Sí, sí. O sea que Mais o punto 14. isto xa está... A seguinte tira con 2 dados. 13 es por ese punto que ya deches. Bueno, No, esa navalla ben o merecía, 15. No. 15, eran 15. Eran 15. 15, digo. Mira que honrada, ¿eh? No, que, digo, Sí, sí, penso sí. que no. Nada, pues claro. esta vez sí. Ah, espera, Nada, esta quedo- vez ¿Qué lleva ahí punto de pasado con ese supervivencia. señor? Pero un menos. Un menos, Sí. un menos. A ver que máis temos. Joder. Esa é a carta, Eses son eu. mira, Eso esa é a que... carta do axente do caos. Entón, esa carta significa que aquí Luís, pois, vaiche pedir que fagas algo. Se non o fas, perdes todos os puntos de supervivencia. Joe. Eso xa sería dramático. Se o fas e non lle convence, pois haberá tirada de dados. Se o fas e lle convence muchísimo, pois non... Pois nada, non perderás ningún punto de supervivencia. Vale. Que Eu llevas creo pedir, a que ver? antes afaches de contar ese conto do que non riu ninguén. E este é o momento Bueno, que conte algo- nun que vagón conte un conto. atorado, con xente nerviosa e intranquila, despois do éxito da canción, de poñer en xogo ese conto, a ver se alguén ri. Joder, é que non me acordo. Bueno, pois algún chiste, non? Algúnha cousa, sí. No, mira, podo contarche cando comecei a facer monólogos con 18 facía chistes como moito facendo referencia a nomes propios e xente e tal, falando do botellón e non sei que. Tío, que estaba buscando, que non me acordo, pero a ver, espera, vou no buscar. Imos considerar que hai cobertura dentro do vagón No, sí, atorado non para pasa poder nada. buscar iso. O texto cando fixen neste de Páramo, que non me acordo, pero era como... A ver... Pero levas aí os textos dende entón? No, teño este é o vídeo. Mira que pequena. Que pintas. A ver. Mira que voz máis rara. Un día pone una. Las 4 palabras más difíciles de escuchar son ya no te amo o te dejo fea. No, que no se engañe. Las 4 palabras más difíciles de escuchar son ya no queda hielo. Y eso es así. Mira, mi niña, hablando de botellón. Que palo, que non me acordo, tío. Joder, perdón, non teño nada que poida... Algún chiste recente, un chiste. Que me ríen todos, que lle fago. No, Veña, no. conta un dos que rían. Se vimos xogarnos la vida, ten que ser con armamento pesado. Joder, é que non, a ver, non sei, estaba mirando como de algo que teña, por exemplo, teño de poemas ou algo así. Bueno, non sei, tío. Queres recitar un poema? Veña, sí. Non sei. É que ademais dá un palo tremendo contalo así de tal, así de... Non, a mí o que non me gusta é ver o público a cara. A mí gustame que apaguen as luces e falar para... Estás disposta a perder todos os teus puntos de disposta supervivencia por a non non saír contarnos nunca do un vagón? chiste. Bueno, un chiste popular, vou buscar chistes populares. En Google. Sí. Ni sequera teu, en Google. No. É Isto parece un comodín en vez de a carta da xente do caos. Es que os meus dame moito, ademais unha premisa longa, non sei que tal, no, o sea, é a peor pesadelo dunha cómica é contar un chiste así. No, mira. Que ademais odio os chistes. Por que o can non pode xogar as cartas? Por qué? Porque sempre se senta sobre as barallas. Non o entendo. Eu tampouco. Creo que vamos ter que tirar os dados. Eso me fai gracia a min. Por contendiches. O sea, Que horror de chistes.
Por que as abellas non usan Facebook? Porque xa teñen Twitter. Bueno. A ver, gustoulle. Creo que se perdeu na traducción ese, Sí, non sei. Sigo sin entender ningún chiste, síntome así como É que a min os un chistes pouco non... tonta ahora mesmo. Está merecendo non sair do vagón. Sí, no, o A sea, ver. eu creo que está cago, Pero Sí, sí, estou, joder, estou facendo un espectáculo de variedades, faltame son vedette, joder, faltame facer striptease. Estou facendo un montón de cousas. Nada, ¿no? tira de dados. E agora, isto ou morro? Ímolo xogar os dados. Vale. Polo esforzo, Non imos recoñecer a risa, pero imos recoñecer o esforzo. A que non se me ocurre contar un chiste a dúas persoas así. Ui, 7, 9. Tremeu o pulso aí, mal, vai para baixo. O destino estaba contigo, 8. Sí. Non sei si Zafou. un pouco inmerecido. A ver. Bueno, veña, última. Quito, a ver. Unha pregunta. En que ano crees que se estreou a canción do tren de Andrés do Barro? Guau. No 1975, no 1981 ou no 1969? Eu estaba pensando no 75. Pero non sei se é verdade. Pois non, no 1969. 69, joder. Que temazo. Que temazo, non? Pois nada, nada. o tren levoute ao tren Por riba. que leva pola beira do Miño. Saí. Levoute ao exterior, así que parabéns, Carolina. O colliño blanco. O colliño tivo A sorte. verdade é que Sí, quedou bastante ben para Sí. para como foi. Agora que acabamos de temazos, creo que tes un superpoder. Teño un superpoder. Sí que nos contaron algo así. Sí, recoñezo, bueno, un superpoder, poñerlle un super diante pareceme Un bastante. poder. Un poder. Poder. Notarial. Recoñezo cancións escoitando así os primeiros segundos. É un talento pouco utilizable en cousas, Sí, pouco práctico. pouco En pasapalabras aí ben. pouco sexy incluso. Sí. Non é, creo que nin sexy nin non sexy. Non remove nada. Non é de como de ligar, ti non, sabes? Pero bueno, a ver, non é negativo tampouco. Bueno, nun pub antes de que poñan... Digo, Shakira. Xa sei que, claro. Digo porque non sei se podíamos buscar unha variante pero adaptada ás letras. Sí, nos imos poñer un poquinho máis difícil así para facer un peche. veña, Es capaz de Aquí facelo chulo. pero coas letras en vez de coa música? vamos a intentalo. Sí. Sí. Porque Vale. non queredes cantar, Sí, o problema é que se eu canto non vas recoñecer a canción. Bueno, Sería absolutamente imposible. Non hai Eso non hai superpoder Non hai que poida solucionar tal e como entono eu. Bueno, ti eras moi fan do Xabarín, Pero creo. seguro que Xiana canta mellor que a min. super fan. Eu teño, joder, perdón. Eu teño carne de Xabarín, fora velo varias veces aí actuar e eso. Moi fan. E todas as series que vin e todo no Xabarín. A miña xeración. Pois imos cantarlle así uns anacos, uns Imos fragmentos de perpetrar de cancións unha e das ti tes cancións que do completar Xabarín. a letra. A ver Vale, que tal se che dá este novo poder. Perfecto. Espera, vou poñer isto en modo avión porque encendín antes e me estaba Chas. vibrando o cu. Perdón. Perdón. Estaban chegando os chistes vos agora. Non chegou. Nunca chegaron. Entón, podemos empezar por dicir atravesei unha nube brillante, atravesei. Brillante, Lucía Xigante. Atravesei unha nube brillante, atravesei. Atravesei. O meu corpo tinguiuse de cores, de todas as cores, de moitas cores distintas. Bueno, Sí. ben. Sí, sí, Casi sí. parece un himno LGBTQ+. ¿Verdad? Sí, ¿no? O sea, Total. atravesei unha nube brillante e o meu corpo tingueuse de moitas cores distintas. Isto no orgullo quedaría de maravilla este tema. Total. Podelo reivindicar. Ai, pois gustaríame. Sí, ademais é que claro, en castelán non sei se é outra traducción diferente. Eso, A nosa é a LGBT. hai moita que guerra, ademais, entre as traducións de Dragon Ball nun sitio ou noutro, e a xente di que a súa versión é a boa, é verdade. Claro. Pois nada, novo himno. Total, o Reivindicámolo. vou utilizar, sí. Que visión hai en Madrid da música en Galicia? Porque aquí temos a sensación de estar vivindo aí un momentazo. Sí, un montón, e ademais, moitos grupos de aquí que están actuando en Madrid tamén, o sea, que é moi guai como de Ningures estiveron hai pouco ali,
E sí que agora noto como que moita máis xente sigue a música Ti sigues a música en galego, sí. a música galega. Eu sempre, gustoume moito o folclore sempre porque era, eu de pequena vía moito Luar, de verdade, eu o tiña grabado, eu vía todas as cancións de folclore, pensaba que era como algo que todos os nenos facían. Pensaba que todos os nenos Vían Luar. Sí, pensaba que todo o mundo sabía de folclore galego. Despois vin que non. Era moita música que aínda escoito e despois, pois iso, a escea que hai agora de, que sei, pois eso, de Fillas de Casandra, das Tanxus, de tal, moi guai, que están, vexo que teñen moito público. Eu vin as Tanxugueiras en Barcelona. Das galegas e galegos, hai algunha... Crees que, non sei, siga habendo moitos estereotipos fora, crees, sobre nós ou non? Penso que se nos ten moito cariño aos galegos. Penso que deberíamos creernos máis, nós, o guais que somos. Somos guais. Es que somos moi guai. Pero que ademais é como de, joder, a min todo o mundo, gallega, pois teño amigos ali, ou veraneo ali, ou estiven en tal, e comín increíble, o sea, Galicia nunca a xente indiferente con Galicia. Todo o mundo ten un parente aquí. Todo o mundo, sí. Bueno, a ver, claro. Sí, sí. Ou veranea e tal, e digo, bueno, non veñas tanto, ¿no? Sí, Así. Unha fin de se En queres, novembro. pero... Sí, xa está. Pois nada, sigamos aí co xogo. A ver, outra... Un clásico guapísimo do Xabarín. Do que non se pode falar? O mellor é calar? No, O mellor é sempre calar. O mellor é sempre calar. Do Eso que é, non se Carmiña pode Bacalora. Ves? O O mellor sempre calar. É que claro, a música coa que crecín é increíble. E de que non Por se eso canta Xiana, porque ela é capaz de dar a música. De que non se pode falar? O sea, De que non se pode falar. Eu que sei. de que é mellor calar para ti neste momento a veces? Non sei. Eu penso que non é que non hai cousas das que non se pode falar, pero penso que está ben calar e pensar antes, e despois falar. Pero penso que aparte de pensar, hai que levarla máis á práctica. Pensar unha opinión é unha responsabilidade. Penso que esa parte de reflexionar antes... Ti autocensuraste? Non, pero penso moito as cousas que digo. O sea, pero xa non públicamente, senón cando estou falando coas miñas amigas nunha terraza tamén penso as miñas opinións porque é que poden influir a alguén e a min gusta moito escoitar para aprender, facer preguntas e tal. Entón non me autocensuro moito, a verdade. Non, penso que non. O sea, pero sí que me gusta pensar e informarme. Tamén darte conta de que non sabes nada, ás veces é bastante abrumador, porque como de que entonces non vou falar nunca, porque, o sea, todas as cousas das que falar son temas tan amplios, pero sí que a min pensar e falar pareceme o seu. Nesa orde. Pensar e falar, sí, total. Que ás veces a xente fala e despois digo, é que pensei que igual... Agora que o penso. Pois, a ver, sigamos. Ás veces mete la pata, tío. E todo sae ao revés, non? Aí. Hombre. Bueno, aí a esas aerolíneas Federales. todo o que parece, vaya temazo. Os vin no Playa Club hai Mete la pata. 15 anos igual, ou algo así, que fixeron como un concierto e tal. Un revival. Sí. Volveron. Foi super guai. Cando foi a última vez que metiche la pata e algo saliu moi do revés? Algúnha vez que pasoume que xuntei, o sea, máis na vida, que xuntei como a unha amiga que non se levaba ben con outra amiga e non me acordaba de que tiñan este rollo de tal, entón foi unha situación super incómoda, eu non sabía que se levaban mal, entón eu estaba como super tensa, como mediando todo. Claro, e a min dasme ben mediar, pero claro, non era consciente de que tiña todo este percal, entón... Ningún acho dixo tampouco. É que non sabía, pero non lle preguntei parece che ben que veña esta, entón chegou e tiñan como unha tensión e había máis xente, entón era como eu estaba aí, que a incomodidade non teño problema, pero joder, foi un momento de decir, bueno, e cada vez que me miraba algún en plan, perdón. Bueno, sí, pero non sei, pode ser. A ver, unha máis para despedirnos, estaba Vale. igual un pouco máis difícil.
Nos os rastas sabemos que... Nin Esta non? idea. No, A de Cusundulola de... non a coñezo. Estase ben na radio. Nos os rastas sabemos que o rigue é positivo. Pois era unha Pois a canción buscarei. que do Xabarín que se chamaba Tase ben na radio. Ah. Non sei que contestarías ti a isto. Ni tamén. Ni tamén. Ni tamén é o programa que, bueno, que Sí. ten agora Tase ben. Carolina na radio. Bueno, non sei si é unha experiencia diferente, non? Aínda que sean similares, non? Pois estar un podcast falando tal, a estar na radio, non sei. Sí, a ver, a min o que máis me gusta é a radio. Sí? Sí, moito máis. Descubrina, pois aí, cando comecei a traballar aí, é o meu medio favorito. O sea, que a televisión ás veces é divertida e ten cousas boas e tal, pero a radio ten unha cousa pois eso, de calma, de pausa e de, non sei, de escoita que me gusta un montón, sí. Tes outro programa, bueno, do que non falamos, que é o de unha caña con, non, tal. Con quen non te tomarías unha caña, Carolina? A ver, a min gustame tomar unha caña con xente coa que este de acordo. O sea, non me gusta discutir. Entón, alguén que non teña unhas ideas como as miñas, non igual, exactamente igual, pero bueno, o sea, uns valores a favor dos dereitos humanos, sí. Xente que non, non, por exemplo, o sea, non, sin máis, o sea, como xente que non estemos na mesma páxina en canto a dereitos humanos de, pois eso, a nivel político, social, non sei, é que hai xente que pensa que non fai falta unha sanidade pública, sabe? É que hai xente que hai moitas realidades, entón con esta xente non me gusta perder o tempo explicando por que eu penso o que penso, porque se a xente ten unha idea moi pechada, non penso que estén escoitando e non lles vou facer cambiar de opinión, eu vou gastar moitísima enerxía que prefiro gastar bebendo con outra persoa. Pois non sei, se queres pechar, cal era a túa canción favorita, así das series ou do Xabarín ou tal? Cal sería? Seguro que non a sacamos. No, a de Doraemon, por exemplo. Doraemon ten un peto máxico. É buenísima. O gato do espacio que chegou aquí, esa é moi guai, que eu pensaba que fora de Galicia non se di Doraemon, din Doraemon. Ah, sí? Doraemon. Agora me estou enterando. Sí, claro, eu dicía Doraemon e a xente, pero por que eu dis así? Eu digo, porque así é como se di. Porque así en galego. Así é como, pero a versión correcta. E depois é que en Cataluña dice diferente, pois, bueno, dá igual. Sí. Pois moi ben. Joder. Que nada, moitas Espero que gracias. disfrutaras desta viaxe. Súper. Sí. Joder, un montón de performance. Fixeche curto, sí. Sí, a verdad que sí, moi guai. Moitas gracias Pues nada, por terme cando aquí. quieras volver de Galicia a Madrid ou de Madrid a Galicia, podes empregar este vagón. Súbeme a este Por vagón. certo, tes pensado volver algunha vez ou Sí. xa estás afincada para sempre en Madrid? No. Bueno, a ver, a miña familia sempre. O sea, eu feliz sempre de vir. E cando me chaman para vir a cousas, eu sempre penso en Galicia. O sea que sí, volverei. Pois seguiremos chamando. Graciñas, Carolina. Gracias. Gracias.